Eu metínme. Ah, vale, pois veña abaixo a ver se te vexo. Tiraches por onde? Pero é que hai un rabete doble, el. Xa, por cal te tiraches? O primeiro, Pois o primeiro... Ah, o profundo non, o outro. ao pequeniño. Ou Sí. mirar, tiraches para baixo? Non, para baixo non tiraches para arriba. Estou no rabete, mira as coordenadas. Ah, dime. X 190. Espera. X190. Ah, pero está noutro rabín diferente. X 190. 190. Espera que chego. Sí, xa está. Xa está. Z 340. Vale, un segundo. Vale, é que había outro rabín aquí e pensei que estabas aí, idiota. E ademais tiña dúas salidas igual que o outro, é flipante. Vale, aquí hai un rabín. Pois Sí. métete. Tiraches? Vesme. Hai moitísima xente. No, pero no profundo no. Ah, pois xa me tirei. Mala suerte. Bo, Álvaro, lo, eres ese? sí. Mira, estou detrás tú, gilipollas. Onde está? Hola, este que salta como un gilipollas. Este daqui, o que pon Fermencraft. O que se tirou. Eu son le Tommy, tío, acabaste de tirar. Acabaste de tirar. Estás aí, Adrián. No, ese non é. Vesme ahora, eu non te vexo moitísima xente aquí. Veña, va, quedamos, sabes que, mira. Tiramos cara ao sol. O sol onde está? Como tiño os shatters. Dios, chaval, eu vou a 20 FPS, 21. Pero cos shatters non se nota porque queda ben ir a poucos FPS, a verdad. Pero onde está o puto sol, tío? Pois, hacia o sol cuadrado, joder. Es que tú tamén, tronco. Eu non vexo. Pois non si, é cuadrado, é un sol. Me cago en el dios, non me puxo un kill. Boa, 30 FPS. O malo é que non sei como quitar os FPS que non se vexan no vídeo. Velo seu é que non se vexan no vídeo. Eso non se facer. Pero eso non se pode facer. Sí, sí que se pode. Ah, magia negra. No. Pero, a ver. Onde está o puto sol, tío? Ah, aquí está, mira que grande, que precioso. Foi estar na jungla xa. Na xungla. Sí. Sí. Veña, tiro para lá. E onde está xa? Metecheste moito ao medio? Sí. As xades en servidor cos árboles quedan raro. Quedan bugs. Eres ese? Non sei, Non eres ese. Ah, hai un... Viches un tío? Sí, vexo un que se chama... Con espada. GH non sei que, no. Está cos manciñas. Cos manciñas, aí que... Marica. Eu tiño 2 de madeira xa, son un pro, vamos a ganar xa. Isto témolo feito, No, eu xa encontrei diamantes. Sí, eu penes. Estou no bioma nevado, creo que volví hacia atrás. Ah, mira, tamén estou bien elevado. Onde estás ti? Digo as coordenadas. Dime. Mira, ZX 306. Estou aí. Sí, é. Z 251. Onde coño? Z. Z que? 251. Mi más, estás igual que a mí, pero moito para atrás. Para, non te mover moito, senón non te pillo, tío. Lag. Estaba a correr e o lag tiroume para atrás, porque o lag mola. Pois eu non teño nada de lag. No, eu tampouco, pero agora sí. Aquí hai un tipo metido baixo terra. Z, Sí, 200. 51. Si, eres ese, espera que me tiro. Date quietinho. Ah, vale, fixaches burato. Sí, estou collendo cobre. Hola, estou aquí. Tes madeira? Espera, déxame facer. Ah, colle, faina, pon aí. Teño 4 de madeira. Joder, que puto ruido. Fai paus. Fai unha espada de pedra, ese é o primeiro. Pois dame pedra. Toma. Fago unha para ti? Non, eu xa teño. Ah, merda, collino, espera. Eu non teño ainda palotes eses. Douche así, non te dou máis. Ainda non teño, Vale, ahora xa está. Sí. Ai, que alto está a tormenta esta. Xa, é horrible. Vou facer tamén un piquiño para min. É que te poñémonos a acabar por aquí ou que? Joder, que lentitud ten este rato. Si, home, claro, facemos armaduras de ferro e xa está. Si, si encontramos. Ah, no, eu sempre encontro.
tapa, tapa. No, que non temos coal. Non temos? Ah, pero facemos antorchas con charcoal. Ah, bo, pero... Ah, é verdade. A min dame igual, eu total as miñas antorchas non me afectan. Como teño o shatter non se ve nada. É unha putada. Xa. Topei ferro. Piches, como íbamos a topar. Pero non o collas, mitad e mitad, cabrón. Ai, eso sí, pero pico todo. Sei que dicías que non picara todo. No, sí, primeiro a espada. Xa. Pero hai outros que sempre... Que faz? Non me tapís, desgraciado. Que non me xo unha merda. Espera que vou facer un forno, xa está. Fai un fornace. Mira, vou ampliar un pouco aquí a nosa chabola. Vale, ampliamos. Espera que vou poñer aquí un fornace. Ya facemos anto. Mira, estoy trabajando cielo. Ai, Dios, que ben se ve ahora, Que ben se ve ahora que está este fillo de puta aí detrás, matoume, ala. Mataron, quen está? Había un tipo aí detrás nosa, idiota. Joba, tío, avisar. Dixino. Puta merda de xogo. Ese xogo non se pa nada, putos cubos. Tiña espada.